En que caso, o emblema da parroquia de San Cibrao de Viladabade en Tordoia é unha campá que xa non repenica. Está fendida e non ten badalo, pero é tan singular que ata vai xente de fora para vela e fotografala. E por qué? Pois porque leva máis de 50 anos pendurada dun carballo. As campás do campanario de San Cibrao de Viladabade repenican ben, pero elas non son as famosas. A fama leva a estoutra que leva máis de medio século pendurada do carballo centenario que está diante da porta da igrexa. Mercaron entre os veciños uns 200 que había na parroquia en 1962 e saiu a 2.000 pesetas por cabeza. Debería lucir esta no campanario, pero só cando a trouxeron se decataron de que non cabía. Unha pequena fortuna da época e non ían tirar con ela. Se ocurriron a todos os veciños, porque creo que incluso houber aquí estaba a campanario, houber aquí creo un entierro, e creo que os veciños todos sentáronse, ou xuntámonos, para subir a pai con as roldanas e a man, e como podemos, creo que na mediación dun trotor, que había un trotor aquí na parroquia, aquí en Riba Navais. Tras 2 anos repinicando desde o carballo, chegaron as campás actuais e deixou de usarse, pero a ninguén se lle ocurriu baixala. Cos anos fendeu e perdeu o badalo e vaise integrando aos poucos como parte da árbore. As polas van indo a menos, bueno. Porque que peso ten esta campa? Terá sobre 200 kilos, máis ou menos. Está aí e seguirá hasta que cae o carballo. Nestes 55 anos, todas as xeracións da parroquia fixeron dela xa un emblema. Bueno, este é o escudo do antigo equipo que tivemos aquí de fútbol, que no 2005-2006 desapareciu, botou uns cuantos anos, aí 15 ou 20, e o escudo xa ben ve de escala, é a campana. E mesmo presumen da súa campá dentro e fora de Galicia. Ainda teño levado as fotos para Suíza, por ali. Que lle comentaba? A xente chamaba a atención, eso nunca viron eso. Ainda había xente de Ourense, eso que veo especial para visitarme, mas sacarlle unha foto aí. O campanario da capela do século XVII quedou pequena para esta campá e tamén para albergar a fachenda ca que falan dela os fregueses de Viladabade, orgullosos de ter algo que non hai noutro lugar do mundo.